Daniel e Antón veñen da Universidade de Santiago de Compostela e a súa charla é simulación de escenarios de mercado mediante modelado estocástico en R. Bueno, a ver se non cae. Vale, perfecto. Para pasar, paso eu. Vale. Pois, boas tardes a todos e a todas. É unha honra, son Antón Seijo e presento xunto co meu compañeiro, como ben dixeron, o noso traballo de simulación de escenarios de mercado mediante modelado estocástico en R. Ben, no ámbito das finanzas cuantitativas, o estudo da modelización dos prezos dos activos constitúe un dos piares fundamentais na xestión do risco e na toma de decisións de inversión. Como ben vemos nesta gráfica, temos unha gráfica dun activo financiero que ten subidas, ten baixadas, ten picos, pero non vemos ningún patrón, non vemos como se comporta. Entón, isto segue algún camiño, algún comportamento, podemos estudalo? Pois ese é o obxectivo da nosa charla do día de hoxe. Estudar dito comportamento e apoiarnos en R para crear posibles simulacións de mercado que nos axuden a comprender os activos financeiros. Este é un pequeno índice que imos seguir durante toda a charla. Primeiro, o contexto e motivación, como ben acabo de explicar un pouco. Tamén quero facer unha pequena e breve introducción ao que son as accións financeiras, os fundamentos matemáticos no que nos baseamos, a metodoloxía en R, como imos implementar este modelo. Logo, resultados e análise, imos graficar o que nos dé coa metodoloxía como implementación en R e, por último, unha breve conclusión que responde a esta pregunta si efectivamente podemos predecir o precio dos activos, non ou que conclusións podemos sacar de isto. Ben, antes de nada, as accións financeiras, que son? Isto, supoño que moitos saberedes, son títulos de propiedade dunha empresa, onde un inversor coloca cartos nunha empresa e esta dalle a cambio os seus beneficios e parte da posibilidade de acceder a participar nas decisións desta empresa, a cambio de, como ben dixen, dos seus beneficios ou tamén das súas perdas. Entón, claro, aquí está o interese de se queremos que gañe. Nos gañamos diñeiro xunto coa empresa ou se perdemos. Aquí temos varias gráficas. Temos, en particular, dúas que están en verde, que foron positivas, e dúas que están en vermello, negativas. As do BBVA, as de Apple, a de Inditex e as de Louis Vuitton. As dúas primeiras son empresas, isto son fotográficas ao longo dun ano, é dicir, de como variaron as accións ao longo de todo este ano. As dúas primeiras, como vemos, foi positivo e as dúas de abaixo foi negativo. Se nos fixamos e vemos un pouco o patrón que sigue todo isto, non vemos nada claro. Vemos que son volátiles, son incertas e non teñen ninguna unha que ver coa outra, non sacamos nada en claro. E isto débese a moitos factores. Estas gráficas dependen de un montón de factores, tanto económicos, como sociais, como políticos, e de feito, se vos fixades ben nas propias gráficas, sobre o día 2 de abril, máis ou menos, vemos un pico na maioría delas, en particular en Apple, é onde máis se ve. Isto que se debeu, pois isto foi o factor do chamado Día da Liberación, o 2 de abril, que así lle chamou Donald Trump, onde puxo aranceis de mínimo un 10% para todos os países, en algúns máis, dependendo de certas medidas. Entón, pois isto foi un factor que, como vedes, supuxo unha caída en bolsas de moitas das empresas. Nalgúnas notouse máis, noutras menos, pero, se vos fixades na gráfica, en todas está presente. Ben, cal é o noso obxectivo desta charla? Pois coller as accións do BBVA, que están aí representadas, e predicir como se van a comportar durante o próximo ano. Imos utilizar o modelo estocástico, como ben dixen, e a ver que conclusións podemos obter de isto. E ben, que modelo matemático vamos utilizar? Pois o seguinte. Bueno, adoitase dicir que as ecuacións diferenciais son a linguaxe da natureza e algo de verdade hai detrás de todo isto. O que pasa é que non podemos supoñer que os nosos modelos van ser perfectos e, ás veces, temos que aceptar que vai haber unha certa aleatoriedade inherente que non seremos capaces de modelizar, como pode ser no caso dos activos financeiros. Aquí, moitas veces, partimos da hipótese de que existen certas tendencias xerais que rixen a evolución do activo ao longo do tempo, pero tamén as fluctuacións do día a día serán principalmente aleatorias. Por iso, para conciliar ambas posturas, nós o que recorreremos serán as ecuacións diferenciais estocásticas. E aquí en pantalla vedes unha delas, a que nos usaremos, o movimento browniano xeométrico, que servirános para describir a evolución do prezo das accións ao longo do tempo. Bueno, aquí por pantalla tamén vemos a solución desta ecuación e tamén unha igualdade a que volveremos máis adiante cando cheguemos á parte de falar do código. Bueno, esta ecuación diferencial, como calquera ecuación diferencial, ten os seus parámetros que buscamos estimar. Neste caso son mu e sigma, que representarán respectivamente o rendemento medio e a volatilidade. Vale, como calquera modelo, este tamén ten as súas limitacións.
a principal que temos aquí é que estamos a supoñer que a volatilidade é constante. En moitos casos, isto non será así. Bueno, existen outros modelos que pretenden precisamente abordar esta problemática. O que pasa que tratanse de modelos moito máis complexos que o noso e tampouco era o obxectivo deste proxecto, xa que o que nos buscábamos era amosar como as simulacións poden ser ferramentas útiles de análise de risco. Ben, que metodoloxía imos seguir para implementar este modelo? Temos aquí os pasos como ben indica. Primeiro imos descargar os datos que imos utilizar. A librería QuantMod ten un montón de datos de diferentes empresas, bancos, de todo, que se obtén de Yahoo Finance, e aquí o que imos utilizar é extraer da Bolsa de Madrid os datos das valores das accións das empresas durante o último ano e medio, ano e 9 meses, desde inicios de 2024. Logo, imos estimar os parámetros, mu e sigma, que van a ser constantes para toda a simulación, e a partir de aí xeraremos o modelo, e logo a simulación de Monte Carlo e a visualización analítica e estadística. Imos representar estas gráficas e ver que obtemos e que conclusións podemos sacar disto. Bueno, pois chegando ao código propiamente dito, como xa dixo Antón, primeiro extraeremos os datos e mediante o uso da librería QuantMod. Como vemos por pantalla, o que fixemos foi extraer os datos da web Yahoo Finance e extraímos os datos históricos do valor do prezo da acción do banco BBVA e collimos os datos dende xaneiro de 2024. Bueno, o que vemos na seguinte liña é só que axustamos os prezos destes valores, xa que moitas veces algunhas das baixadas que vemos nos prezos non son representativas, ya que se tratan, por exemplo, de emisión de dividendos ou de splits das accións, que realmente non deberían ter non deberían afectar o cálculo dos parámetros que pretendemos estimar, como por exemplo poden ser o rendemento medio. Bueno, na seguinte liña o que fixemos foi asignarlle a variable S0 o valor o prezo actual. E nos seguintes apartados o que faremos será estimar estes parámetros. Pero para iso, antes temos que volver brevemente á diapositiva dos fundamentos matemáticos. Aquí o que tiñamos era a solución da ecuación, na que vemos que aparecen os parámetros mu e sigma. Claro, isto supón un bo punto de partida para a súa estimación. E o que fixemos foi, con simples cálculos, despexar esta ecuación, dándonos o que vemos máis abaixo, que nos escribimos como retornos logarítmicos, que non é máis que a diferencia en termos logarítmicos do prezo dunha acción ao longo dun certo tempo t. Nesta igualdade, o WT funciona como unha normal de parámetros media cero e varianza t, polo que podemos ver rapidamente como calculando a media ou a desviación típica empíricas dos retornos logarítmicos poderíamos chegar ao valor estimado dos parámetros mu e sigma, que, como podemos ver por pantalla, é xusto o que fixemos. Agora ben, podedes vos estar preguntando que son que é este 252 que aparece no cálculo do sigma e do mu. Este 252 é porque, como vemos no apartado 5, un ano bursátil ten 252 días. E como na ecuación diferencial o t igual a 1 representa un ano, o período dun día será representado por un partido de 252. Entón, sai diso. Tamén temos aquí no apartado 5 o número de simulacións que imos calcular, que van ser 10.000, aínda que ese non vai a ser o número que apareza por pantalla, porque de aparecer o único que veríamos sería un manchón negro na pantalla e iso tampouco nos aporta ninguna información. Bueno, xa pasando ao punto 6, que é a simulación propiamente dita, cabe mencionar antes que o método que seguimos foi un método de diferenzas por pasos discretos, moi semellante ao método de Euler en, por exemplo, ecuacións diferenciais ordinarias. A vantaxe que tiña este método é que simplificaba moito as contas. De feito, o que nos quedaba é que unha diferenza, os retornos logarítmicos, unha diferenza logarítmica seguía unha normal de media, o parámetro que aquí calculamos, MD, de varianza SD ao cadrado. Claro, isto simplificaba moito as contas e nos único que tivemos que facer foi calcular unha matriz
co número necesario de variables normais independentes, bueno, aplicarlle esa media e a desviación típica como vemos na segunda liña, e despois cun cum sum acumular estes incrementos logarítmicos ao longo do tempo para que nos desen as simulacións logarítmicas. Despois simplemente foi aplicarlles a exponencial e xa nos quedaron as simulacións do valor ao longo do tempo. Bueno, para rematar, temos os puntos 7 e 8. No punto 7 o que fixemos foi calcular os estatísticos empíricos, como os que temos aquí, que son a media, a mediana e o value at risk, do que xa falaremos máis adiante. E no punto 8 o que fixemos foi calcular a esperanza teórica, que se pode calcular grazas a que coñecemos a solución desta ecuación diferencial. Isto servirános simplemente para comparar o bo comportamento dos estatísticos empíricos no seguinte apartado. Ben, con este código xa mostramos aquí a gráfica que obtemos unha vez executado. Que vemos aquí? Isto de primeiras podemos ver moitas liñas que poden parecer que simplemente son garabatos, aínda que algunhas, se nos fixamos especialmente máis arriba, podemos ver que son liñas como as que vimos anteriormente que representarían as accións. Arriba temos todos os estadísticos e todos os datos que están representados nesta gráfica. Ben, que serían? S0 sería o punto de partida, vemos que todas parten desde o mesmo punto, e luego todas esas trayectorias, temos algunhas máis arriba e máis abaixo, como ben dixen, pero vemos que se comportan máis ou menos igual, que van seguindo unha certa franxa, porque eso sería o máis habitual que pasase, o máis probable e como se deberían comportar estas accións. Temos a esperanza teórica e a media empírica, que como vemos son case a mesma, a liña azul que estaría por debaixo prácticamente nin se ve, que sería a teórica, polo tanto, está ben representado e ben implementado o código, e logo temos a mediana, que é unha liña que está un pouco por debaixo, e isto debido a que as simulacións máis raras que se foron moito para arriba, que son pouco probables, pero que poden suceder, estas aumentaron un montón o valor da media, pero a mediana non o representaría, non o tería en cuenta, entonces estaría un pouco por debaixo. Isto non se ve pola parte negativa, porque se acabamos o cero, pois a empresa quebraría e non teríamos valor de accións, chegaría a cero. E por último, tamén temos unha liña morada todo por debaixo, que isto é o value at risk, un concepto moi importante, un test de sensibilidade que utilizan as empresas pois moi a miúdo xunto a outros. Que representaría? O value at risk, que vemos aí ese valor de 15,19, sería un valor do 5% do que o precio das accións pasaría por debaixo, despois dun ano, dese valor. É dicir, é bastante improbable, un 5%, como ben dixen, de que a empresa pois, que lle vaya mal e que o precio das accións caia tanto por iso. Isto teñen en conta pois, porque as empresas, unha vez pois, fan estes diferentes test de risco, de sensibilidade para ver como lles pode ir, pois, evalúan isto e din, oye, pois, se perdemos esta cantidade de capital, que pasaría coa nosa empresa? Merécenos a pena? Sí, non. Entón, isto teñen en conta, pois, porque é algo improbable, pero que pode pasar. E por último, pois, a conclusión. Bueno, que sacamos en conclusión entón de todo isto? Bueno, primeiro, destacar que R, unha linguaxe de programación xa de por sí adecuada ao tratamento dos datos estatísticos, grazas ás súas librerías, neste caso a librería QuantMod, permítenos condensar nun mesmo entorno tanto a extracción como a análise de datos. Como análise de datos, o que dá conta da versatilidade que ten para esta clase de proxectos. Ademais, tamén quería mencionar como os modelos estocásticos permítenos comprender un pouco mellor a incerteza inherente dos mercados, que, se ben nunca imos ser capaces de predicir, sí que é certo que o seu risco podese analizar. E nós, despois, como matemáticos, seremos capaces de tomar as mellores decisións en función á información que temos ao noso alcance. Bueno, con isto remata a nosa presentación. Moitas grazas pola vosa atención. Se tedes algunha pregunta... ¿Se me escucha? Bueno, sí. Muchas gracias primero de todo por la presentación, porque ha sido bastante interesante. Y yo tengo una preguntita y es, ¿por qué el modelo Black-Scholes concretamente? ¿Por qué el modelo de Black-Scholes? O sea, ¿por qué el modelo que habéis utilizado? Ese en concreto. Bueno, este de aquí é un modelo bastante sinxelo, xa que de por sí os activos financieros normalmente, os activos financieros continuos normalmente seguen
unha gráfica exponencial elevado, basicamente é elevado a un, chamémoslle parámetro R e T polo tempo. Claro, isto en termos de ecuación diferencial non é máis que o prezo de igual a, aquí dixen R, pero pode ser mu, pois por, dt. Claro, que pasa? Nos aquí queríamos engadirlle unha pequena aleatoriedade. E un dos modelos máis simples que existen pois é simplemente engadirlle aquí o proceso de Wiener, que realmente compórtase nun certo, digamos, intervalo de tempo como unha normal. É o que dicíamos, creo que mencionei no antes, cando dicía que se comportaba como unha normal, é porque nun incremento de tempo comportase así. Entón, é un modelo sinxelo con boas propiedades e que se adapta bastante ben ao que ocorre na realidade. Entón, por iso decidimos empregar.